supone que xa todos sabedes que temos cambio no que axe para o gabinete do novo alcalde. Asume o grado fora do Parlamento e vai salir José Manuel Mato. Ben, dito isto, político, digamos que o goberno ten mañá unha excelente oportunidade non só de cumprir coa lei, de acordo á petición da Comunidade Autónoma de Galicia, senón mesmo tamén de darlle cumprimento a unha proposta de resolución presentada polo Grupo Parlamentario Socialista no Congreso, tendo en conta, ademais, que unha similar do Partido Popular foi rexeitada. Que non é unha mala noticia coñecer que a Comunidade Autónoma de Galicia reduciu o paro no mes de xuño en torno ao doble que o conxunto do país. Evidentemente, isto anima a seguir facendo esforzos. Sabemos que a diminución do paro neste mes ten a componente cíclica habitual de todos os anos, pero que tamén dentro do que esa componente cíclica é un dos mellores meses dos últimos anos, dos mellores meses de xuño, o cal, insisto, non nos deixa plenamente satisfeitos porque a taxa de creación de emprego necesaria para resolver este problema do paro é ou debería ser moito maior, pero o feito de que datos específicos do mes de xuño poñan a Galicia entre as comunidades que máis emprego crea é para nós un motivo de satisfacción.